Vamos a pola sétima semana da preparación da Maratón de Madrid, pautada por Toño Matalobos. Só queda competir. Luns tocaron series con 20 minutos de aquecemento máis 7x500 recuperando 45 segundos máis 5 minutos para soltar. Martes, 45 minutos de rodaxe. Mércores tocaron tamén series con 25 minutos de aquecemento máis 5 por 1 km recuperando 1 minuto e medio máis 5 minutos para soltar. Xoves, descanso. Venres, descanso. Sábado teño programado unha activación con 10 minutos de aquecemento máis 6 por 1 minuto recuperando 1 minuto máis 5 minutos para soltar. E domingo é o gran día, toca correr esa Maratón de Madrid. Acabando así a semana cuns 37 km máis ou menos, xa que non sei canto me vai levar a activación. Deberes feitos, só queda disfrutar deses 42 km e 195 metros polas rúas de Madrid e intentar conseguir o obxectivo. A por todas!